moda entre as bateas da Ría de Arousa, o téxtil galego promocionase cunha nova publicación e será o invitado especial do Salón Internacional da Moda de Madrid deste próximo outono. O téxtil galego, que reúne a 500 empresas, será o invitado especial do Salón da Moda de Madrid, que se celebra en setembro. Promocionar precisamente a moda galega e o obxectivo dunha nova revista que sairá a luz o mes que ven. Nós asistimos na Ría de Arousa a unha sesión fotográfica que uniu a dous sectores punteiros, a moda e o viño. Coa axuda dos flashes e as pantallas, o coruñés Caque, Premio Goya de Fotografía, desafía as sombras e os contraluces baixo un sol radiante. É o encargado da reportaxe estrela no primeiro número de Galicia de Moda, que verá a luz no mes de maio, unha publicación semestral para promocionar a moda feita aquí. Os nosos clientes e a xente que se dedica ao mundo da moda demandaba isto, había un oco, entón pois decidímonos a lanzar, a apoiar a moda gallega, a apoiar o comercio gallego, bueno, con unha iniciativa un pouquiño de presentalo fora de Galicia. 10 firmas galegas xa consagradas e a Escola de Xoiería do Atlántico participaron nesta sesión, entre as bateas da Ría de Arousa e a bordo do Chasula, o cerqueiro máis antigo de Cambados. A idea é fusionar dous dos nosos sectores con maior proxección internacional, a moda e o viño. Son os dous sectores importantes para a nosa economía, son os dous sectores xóvenes, teñen moito carácter, frescura. Hicimos alguna cosa como, hace pouco se publicou un libro, también donde se maridaba de alguna manera la gastronomía, la moda y la fotografía. Y también había como respaldo, también había un respaldo de las bodegas, un poco también con el tema de la restauración. Modelos espectaculares, deseño de alto nivel e máis dun milleiro de fotografías sobre o mellor escenario posible. O resultado está garantido. Pois ben, isto foi todo por hoxe, tamén por esta semana. Como sempre, gracias por a atención prestada, que disfruten da tarde e do bo tempo.